primer adestramento de Richi Guillén corrió Natura Monbus. Aquí o teñen aprendendo os movimentos ofensivos do equipo en unha sesión con pocos efectivos que serviu de presentación para Guillén. 37 anos e 2,05 de estatura, Guillén foi o MVP da Leb Ouro na última xornada e era o máximo anotador do campeonato. Estaba en Clínica Rincón, xogou en ACB con Unicaja, León e Tenerife. Moncho Fernández dirixiu-no en Los Barrios e Xixón. Fundamentalmente, experiencia, coñecemento do xogo, tanto ofensivo como defensivo, e eu tamén penso que ilusión, porque, bueno, un xogador a esta idade, bueno, pues teña as ganas de voltar a xogar cando se fixo moitas veces na Liga Endesa, pues penso que iso principalmente o que nos poderá aportar. Ricardo Guillén incorpórase un equipo no que a lista de mancados é así de extensa. Ben está mellor, pero bueno, non voltará inmediatamente os adestramentos porque onde está moi moi dolorido, e vamos a ver se xa definitivamente o cello de Durán está esquecido. A espalda de Pavel tamén mellora un pouco máis, e as molestias que tivo nos isquios tamén Caspas Bercins. Oriol sigue o seu proceso de recuperación xunto ca diarrea e gripe de Viri Santopoulos. Hai que pensar que habela sailas, non? Con Meigas ou sen elas, o sábado o Río Natura Monbus ten unha cita coa permanencia. Chega o Sar, o Guipúzcoa Básquet, rival directo co mesmo balance de vitorias e derrotas. Temos ganas de conquerirse a unha nova vitória e imos traballar para el. Somos conscientes de que para nos xogar en Valencia, xogar en casa con Guipúzcoa, ten a mesma dificultade. Richi Guillén recibiu a chamada do Río Natura Monbus e non o pensou. Asina por 2 meses para axudar o equipo santiagués. Para mí é unha ilusión estar aquí e, bueno, realmente vengo a ayudar a un proyecto que ya está avanzado e que lleva unos años en ACB con mucho mérito, ¿no? A súa chega será fundamental a todos os niveis diante da vaga de problemas físicos que atravesa o equipo. De momento apura a súa posta a punto para descargar de presión a Oriol Junyent. Oriol sigue o seu proceso de recuperación e o que temos que intentar é que siga pouco a pouco, que non sinta esa presión de voltar enseguida, senón que se poda recuperar ben para podernos axudar de verdade. Pero bueno, o que facemos é reforzar o equipo, non é peza por peza. Condicionado polos problemas físicos de varios xogadores, o Río Natura Monbus prepara a visita do Guipúzcoa Básquet, no que intentará reencontrarse coa victoria. Atrás quedan as boas sensacións de Valencia e parece que tamén os problemas físicos de varios xogadores. Por fin, a enfermería do Río Natura Monbus trae boas novas. Mucho mejor que la última semana, y puedo entrenar todo y hacer todo, que me encontraba mucho más mejor. O Guipúzcoa Básquet chega como rival directo, coas mesmas victorias e derrotas que os santiagueses, e coa intención de superar a diferenza de 4 puntos pola que cae unha primeira volta en San Sebastián, nun partidazo de Mario Delas. We showed the first game that we can win them. I think we showed that we can win everybody, so we're not scared of them or anything. We're going to play to win. O calendario de abril presenta 2 saídas complicadísimas a Barcelona e Málaga e 2 partidos clave para permanencia no SAR, ante Guipúzcoa o sábado en 15 días, Valladolid. Creo que si jugamos contra Valencia podemos ganar con todos. Moncho Fernández agarda un choque moi igualado. Co orzamento que teñen, os jogadores que teñen, están a facelo realmente ben. Vai a ser un partido igualado, como son todos os partidos desde... bueno, pues nos últimos 3 anos me parece que non hai ningún partido contra Guipúzcoa que un dos dous levará máis de 10 puntos. Ayer lo bueno foi que ya pudimos entrar todos, non todos con normalidade porque vengan a estar renqueante, pero sí que entramos todos, excepto Iñaki e Oriol, que siguen con su trabajo al margen del grupo, pero bueno, los otros 12 se entrenaron. ¿Qué quieres que te digas? En el último partido en casa, pues tamén estábamos casi todos, e mira, nos vamos unha sorpresa a última hora, espero que sí, que non pase nada máis. Alberto Corbacho cree que será un partido igualado e ante un rival correudo. Guipúzcoa, un equipo pues, bastante correoso, con talento, e bueno, va a ser difícil, pero tenemos unha buena oportunidad. Luego sabemos que va a ser un partido difícil, pero bueno, nosotros a hacer nuestro trabajo, a jugar con la misma intensidad que tuvimos en Valencia y bueno, intentar pues no cometer errores para que ellos no lo aprovechen y bueno, y volver a la senda de la victoria, ¿no? Necesitamos